Dende a súa libraría na rúa Poeta Uxío Novoneira en Pontevedra, Ángel Cuñarro está decidido a poñer o seu grande área para botar unha man os que o necesitan. Se pode axudar pois poñendo libros de 1 a 10 euros e que a xente os vaya comprando e axudar con eso a outras persoas, pois mira, nunca está de máis. Este é basicamente o funcionamento da iniciativa que puxo en marcha en setembro en Erebor Comics. Dende entón, o seu catálogo convive con estes libros que terán unha segunda vida. A miña parexa pois me comentou por que non se collían libros, como tiñamos de segunda man, por que non se collían libros para donar, xa non os libros, sino os se recaude con eles. O que se recade coa venda destinarase ao Banco de Alimentos Rías Baixas en Sanxenxo, unha entidade cuxo traballo coñece ben o entorno de Ángel. Xa no pasado non tuvemos exemplos na familia e demais que tiñan que usar ese medio para poder subsistir ao mes, porque non chegaban a fin de mes, entonces é unha maneira de devolverlle o favor que nos fixeron naquel momento. Xa é complicado chegar a fin de mes, tal e como está a cousa, polos temas dos alquileres, polo tema da comida, das subidas de precios e demais. Bueno, todo o que se poida facer e todo o que se poida conseguir, porque, bueno... Dende que se deu a coñecer a iniciativa a diario, recibe no seu local novos exemplares que pouco a pouco enchen os estantes dedicados a este fin. Nós, en principio, por ahora, recollemos de todo, non sei no futuro, sabes, as enciclopedias e todo eso, cando non teñamos espacio, a ver que se pode facer. Os libros realmente, se van a estar na casa ou os vas a tirar, pois, mellor, antes de tiralos, intentar que outra persona os use e con eso, pois, axudar a outras persoas, pois mira. A primeira doazón entregarase ao banco para a campaña de Nadal, pero Ángel non desbota manter a iniciativa. Telo polo menos hasta Navidades, para a campaña de Navidad, que no Banco de Alimentos fan máis hincapié en eso, polo tema dos xoguetes dos nenos, polo tema da comida e demais, roupa. A partir de aí, bueno, se a iniciativa segue funcionando e vemos que aínda ten tirón e tal, seguiremos hasta que podamos. A contía recadada até de agora rolda os 60 euros, pero en Erebor Comics xa se poden atopar máis de 600 títulos agardando ser descubertos e poder pechar este círculo de solidariedade.